Boas. Hoxe imos explicar o método que seguiron os alumnos de segundo e primeiro de Educación Secundaria Obrigatoria do Colexio Andaina para, mediante transmisión oral, contarlles lendas aos alumnos do ciclo infantil do mesmo colexio. As partes que seguiron foron investigación, tratamento de información e posta en escena. Vexamos como realizaron o traballo. Na primeira fase, os alumnos investigaron sobre lendas da tradición oral galega. Realizaron primeiramente unha investigación sobre lendas populares de Galicia, para que utilizaron fontes como internet, a biblioteca e tamén algunhas historias que na casa tamén lles contan, principalmente os avós. Unha vez recollida a información e tras un exhausto proceso de búsqueda, tocaba pulir a milenaria en bruto. Así que se reuniron para traballar en pequenos grupos cooperativos na aula e así seleccionar as lendas que escollerían para transmitir ao resto de compañeiros. Nestas imaxes podemos observar os alumnos de primeiro curso da ESO adicándose ao traballo de tratamento de información, elixíndoa e modificándoa para logo ser transmitida aos seus compañeiros que deberán ensaiar antes da exposición ante os alumnos de infantil. O seguinte paso foi o ensaio das lendas por parte daqueles alumnos que iban a representalas os máis pequenos do colexio. O proceso foi lento e con algunhas partes tensas, pero ao final conseguiuse un nivel satisfactorio de interpretación. Agora que saberon como se desenvolveu o proceso de elaboración das lendas a partir da extracción de información, a modificación da mesma e o posterior ensaio, queredes ver como se desenrolou a representación ante os de infantil? Pois vamos a ver. Para comezar, foi o turno dos alumnos de primeiro de ESO, que representaron a obra A Cova da Serpe, que conseguiu entusiasmar os alumnos de infantil, abraiados por tal calidade técnica. Hoxe imos contarnos unha lenda chamada A Cova da Serpe. É unha lenda que falara de suceder preto da Coruña, aquí cerquinha. Esta lenda chamase A Cova da Serpe. Sempre que podía, unha doncela chamada Cuco cabalgaba polos bosques de Friol preto da Coruña. O seu pai, o señor Sampaio de Narga, non a veía con bos ollos, pese que as súas continuas ausencias lle impedían ofrecerlle a súa filla maior control paterno. Un día, no medio dunha cabalgata, a pintura doncela decidiu contarse. Logo, a compañía da muller
historias. E os cornos... Ben, pois hoxe vamos a contar un conto. De seguido foi o turno dos alumnos do segundo, que interpretaron a lenda do lobo e a raposa, que foi moi emotiva e lles conseguiu meter ese regustío no corpo que teñen as lendas galegas. Encantoulle. O zorro tiña moita fame. Entón o lobo dixo: Compadre, o mellor que podemos facer é cavar e sementar a terra para ver se temos alimentos. Así, polo menos, non morremos cá. Non ben pensado, compadre. Pero que nos comer mentras esteamos traballando? Iso non é fácil. Pegamos un porco e así que pagamos a matanza. Comenzamos a cavar. E poñen unha mano na orella, como se fose con os medios, continuou. Ei, compadre, parece que me chaman. Imos contarvos unha lenda que se chama a Lenda dos Mariños e que trata sobre unha serea das costas de Lugo. Esta lenda é moi coñecida. Conta que hai moito tempo existía un home que vivía nas súas terras de Lugo. O seu nome era Froilán, era moi querido e apreciado polo seu povo pola súa sabedoría e a súa xustiza. Un día, paseando, atopouse cunha muller deitada na praia. Achegouse, a modiño, e quedou moi abraiado ao observar que a muller tiña corpo de peixe. Era unha serea. Ela, ao despertar e ver que Froilán estaba mirándoa, quixo escapar, mas foi imposible. El subiu no seu cabalo e levou-no ao castelo. Ali, todos os seus servos quedaron perplexos ao ver a fermosura da serea. Froilán e Mariña namoráronse rapidamente. Pasaban todo o día xuntos, montando a cabalo e percorrendo as terras do Señor. Froilán, por máis que intentara que Mariña aprendera a falar, quizáis porque ela era unha serea, non podía. Tal era o cariño dos namorados que casaron e a pouco tempo tiveron o seu primer fillo. Na máxica noite de San Xoán, estando nunha maravillosa festa, Froilán, que sabía que Mariña tiña un medo moi grande ao lume, colleu o seu fillo e botou a correr cara a unha fogueira. Mariña, por medo a perder os dous seres que máis amaba no mundo, gritou: "Froilán, fillo!" E así, grazas ao susto, Mariña puido pronunciar as primeiras palabras da súa vida. Ao pouco tempo, aprendeu a falar. Esta familia e os seus fillos tiña un escudo de prata, unha figura dunha serea e 3 ondas azuis. Agora que xa bichedes o proceso rematado, queredes coñecer os protagonistas? Imos con eles. Eu son Laura. Eu son Paula. Contamos unha lenda para os nenos de infantil. Escollimos a lenda que se chama Lenda dos Mariños porque creímos que era boa para os nenos, trata dunha serea e un personaxe que aos nenos pequenos e iso é gustar e coñecen e poden asociar con contos ou cosas. Iso, que a experiencia penso que estivo bastante ben porque só nos equivocamos un pouco en algunas partes e tal, pero creo que nos saiu bastante ben e ademais o traballo de investigación e todo foi, creo que bastante entretido, de buscar as lendas, adaptalas e despois contalas diante dos nenos e penso que estivo bastante ben. Ademais que nos fixeron bastante caso, que ao ser un público pequeno, ao mellor estas cousas non o entreteñen de todo, pero estiveron calados, aprendendo a lenda e eu creo que ao final gustou. Pensades que é importante transmitir ese tipo de lendas? Sí, eu creo que sí, porque creo que a base de todas as historias ou contos que temos agora son as lendas que se contaban antes e penso que é moi importante transmitilas aos pequenos sobre todo. Ademais, transmitiéndolas oralmente, cada un pode sacar o seu punto de vista das moralexas e todo iso. Eu creo que así é bom. Cada un o seu punto